O que ia ser un xantar entre os socialistas non comezou da forma que todos esperaban. Os operarios de Ence concentráronse durante o mitin do Partido Socialista para reivindicar os seus postos de traballo, un feito que non pasou por alto o candidato á alcaldía. E os socialistas non nos asustamos, nin nos van a asustar, aínda que nos tapen os cartéis, aínda que nos cortan as pancartas, aínda que nos agredan na sede, non nos vamos a asustar, porque temos a verdade, non engañamos a nadie, somos xente seria e non nos van a asustar. No mitin socialista estiveron presentes a ministra de Traballo, Magdalena Valerio, e o secretario xeral do PSDG, Gonzalo Caballero, dúas figuras básicas do partido que se mostraron ilusionados e esperanzados de cara ás eleccións municipais e que quixeron achegarse ata Pontevedra para manifestar o seu apoio a Tino Fernández. Estos son carreras de fondo. Esto no vale hacer una campaña, ahora estamos en la recta final de la carrera de fondo, pero esto no son los 100 metros, no, son los 100 metros finales de una carrera de fondo, así que cuanto antes se comience el entrenamiento y cuanto antes se comience la carrera, se va a llegar muchísimo mejor a la meta, con muchas más posibilidades de victoria. Y creo que aquí en Galicia hay muchas posibilidades de victoria, lo veo, lo siento. Temos un partido preparado, un partido con proxecto, un partido con clave municipal e municipalista que fai unha magnífica xestión na Deputación de Pontevedra. E eu vos digo que en política non hai que dar ningunha batalla por perdida, que o voto é segredo e por un voto se decide un goberno. E aquí en Pontevedra temos un grupo de compañeiras e compañeiros preparados a dar o mellor de sí de aquí ao domingo para abrir unha nova etapa municipal. Os socialistas non teñen dúbida de que a ilusión das pasadas eleccións xerais repetirase este domingo coas municipais.